Avelino Alboreix Gosende, nacín en Riba de Mar, Outes, éramos 11 hermanos, meu pai tiña unha empresa de un aserradero de madeiras, e os demais traballaban no campo. Eu iba á escuela, como todos, a escuela íbase pola mañá generalmente, porque ás tardes había que ir ao campo, había que traballar. Eu, pois, o traballo do campo non me gustaba, prefería ir á escuela, entón, a base de pedirlle a meus pais, deixaban a mí, claro, iba todo o día á escola. Nacimos o 29 de junio do ano 19. O idioma gallego sempre, nosa casa sempre falou gallego. Na casa da aldea, entón, aquela zona falou sempre gallego. Na escuela non, porque o maestro naqueles tempos non deixaban falar en gallego, explicaban castellano, a pesar de que pues, fora con nosotros falaban gallego, falábamos todos en gallego. A clase era unha escuela unitaria mixta. Precisamente era unha escuela bastante boa porque non viña para ali, para esa aldea, pero como non había casa na outra aldea, viña para Coiradas, un sitio que chamaban Coiradas, e meu pai cedeu unha casa que tiña el, estaba moi ben arregladita, arreglou ben, había pupitres deses bipersonales, bus pupitres, aquelas escolas que me gustaban moi ben. Tiña un patio para xogar, xogábamos con un balón que facíamos nós de trapo, unha pelota de trapo, facíamos e xogábamos polo patio de antes. E logo despois recorríamos, como ali había fincas bastantes, pois recorríamos ao sair da escola, pasábamos en grande. O maestro era un gran maestro, precisamente, era un maestro que daqueles tempos dicen que non se vían maestros bachilleres, porque non existían, e ese era un maestro precisamente bachiller, era un maestro que se preocupaba moito por os nenos e que, ademais, era un home competente, enseñaba moi ben. Despois veu por marchar el, estuvo en 4 ou 5 anos, veu outro tamén bo, que era hermano precisamente, o tío deste Arantrillo, deste médico que está aquí en Santiago, deste ginecólogo, Arantrillo. E son os dous maestros que recordo vos, porque despois empezaron a vir un ano sí, un ano non, un ano e un, outro ano e outro. E aos 14 anos, cando era a hora de marchar, empezabas aos 6 anos, a escola empezaba aos 6 anos, e era hasta os 12, hasta os 14 obligatoriamente, pero aos 12 marchaban todos. Pero aos 12 o maestro luchou con meu pai para que me deixara estudiar, e entón ofreceulle que me preparara eu para estudiar o bachillerato, que me daba clases, e efectivamente, así empezamos. Ao salir da clase da tarde, empezar a darme clases particulares, e fui empezando a estudiar o bachillerato, iba por Ollente a Noia, a algunhas asignaturas, que había un instituto de Noia, hasta que suprimeu a Segunda República, e despois viña a seminarme por libre aquí a Santiago. E así fui estudiando o bachillerato, hasta que empezou a Guerra Civil. A Guerra Civil cando estaba terminando. Faltábamos 2 asignaturas, tuve que marchar no ano 38, marchei para a guerra, estuve ali hasta que se acabou, e despois no cuartel, e vivo no ano 40. Pedín permiso para os últimos meses, pedín permiso para terminar as 2 asignaturas, vin, termineiras, e cando cheguei aquí, encontramos o que tiñamos 21 anos, eu máis outros varios, e xa me agora que facemos, porque a nosa idea, cando estudamos o bachillerato, non era estudiar magisterio, porque o magisterio non facía falta o bachillerato. Para estudiar magisterio, empezabas aos 16 anos, terminabas aos 19, eran 3 anos de magisterio, non facía falta o bachillerato para nada. Pero, despois, andamos aos 21 anos. E convocouse un cursillo, aquí en Santiago, convocouse un cursillo para maestros, permutando todas as asignaturas, conmutaban as asignaturas todas que teníamos do bachillerato, e solamente tiñamos que estudiar pedagogías, a historia da pedagogía, e foi o que fixamos. E as fixamos desde nun cursillo que que empezou a fin de ano, do ano 39, e terminou en agosto, o 31 de julio, ou o 1 de agosto, por aí. Pero despois, en diciembre, xa, en ese mismo ano, solicitei unha escuela. Terminada a carreira, pues, solicitei unha escuela intería de Mimianzo. A valoración do magisterio desastrosa, porque non eran máis que esas 2 asignaturas, eran as 2, a pedagogía, a historia da pedagogía, daba o mismo, un señor que chamaban Perrete, que era un desastre con el. Non enseñaba nada. O único que facía era, chamaba por un alumno,
mandaba ler a lección do día, e iba o alumno lendo, ele iba contestando algunhas preguntas que se leera o alumno, iba explicando algunhas preguntas, era máis que así todos os días. Hasta que ao final, pues, dou unhas puntuacións que me pareceu, e uns aprobaron, outros suspenderon, sin máis preparación. E a música, sí. O profesor de música era un gran músico, ese sí que aprendemos moito de música, un pouco tempo, porque foi un ano, escaso, un ano, 7 meses. En diciembre do mesmo ano, solicitei unha escola interina, na Coruña, había unha lista de escolas, pedi unha de Vimianzo, porque me pareceu máis cercana da Serra de Outes, e en aqueles tempos que andábamos coches con gasógeno, daban un carburo, non había gasolina, que era cando estábamos bloqueados, estaba España bloqueada por Estados Unidos, e tuve que ir andando desde a Serra de Outes para tomar posesión, porque terminaba a plaza o día seguinte, deron un día 24 horas de plaza para tomar posesión da escola. Eu marchar desde a Serra de Outes andando polas montañas. Esa era a escola, era un cobertizo, unha barra, abaixo de unha cuadra, arriba un salón, onde había a escola. Unha escola, non tiña moitos rapaces, unha escola bastante boa de lavar, porque tiña poucos nenos. Ali estuve todo ese ano, convocaron oposicións, estando ali, suscribíme a Madrid a unha academia de Madrid por correspondencia, prepareime para as oposicións, unhas oposicións que se celebraron na Coruña. Eu tuve moita sorte, todos moita sorte, porque salía por bolas, os exames metían unhas bolas nunha bolsa, iba un alumno, sacaba unha bola, o número desa lección era o que salía un ejercicio escrito, eran ejercicios escritos, foron 2 ejercicios escritos, e salíron precisamente leccións fáciles. E despois no terceiro ejercicio era oral. O ejercicio era desarrollar unha lección na escola. E sabía que preparar na casa, levada preparada. Eu preparei unha lección que gustou porque preparei unha lección a rotación da Terra, a rodar do Sol, e a rodar de si mesma. Eu fiz-lo con 12 alumnos, un facía de Sol, outro facía de Luna, os outros facían 12 meses do ano, e gustou, e probei as oposicións. E desde aí, o ano siguiente, pedi unha escola para me preparar. Marchei para o Cruceiro do Ró, e ali meteronme nunha cuadra. Era un galpón, era un baixo dunha casa, que tiña unha porta e unha ventana por diante hacia a carretera, aquí nesta hoxe, pero está modificado, claro. E na parte de atrás daba contra o terreno, e non tiña ventana para atrás, non se vía nada. Eu recordo que un inspector ali, o inspector non ia visitarme, acercouse á porta, que era o padre do alumno, iba a preguntarlle que ia, e dixo, non, soy o inspector. Pues pase. Non entro, ya está, basta que estou dentro disto. Incluso me dixo un par de palabras que me quedaron grabadas, porque era verdad. No informe que o inspector tiña a obligación de deixar un informe da escola que visitaba, e dicía visitar a escola do señor Alvarez, e me encontré con un material arcaico e tétrico, e eu non me atrevía a pasar, porque non había luz dentro, efectivamente, non había luz dentro, os alumnos atrás casi non vían nada, escribían a escuras, escribían, sentaban no suelo con unha pizarrín, que non había mesas, e ali estaban. Ao cabo dun ano, seguiron aquela escola outro señor que estaba aquí, tiña a escola de Zaquiña, gustou máis aquela, e eu fume para unha que había máis abaixo, solicitei unha que chamaban Catasoeiro, no mesmo ayuntamiento, de Freixo, e ali iba unha orde, cando estaba ali, iba unha orden de que as escolas mixtas non podían ser representadas por homens. Entón, tuve que pedir unha escola, e pedi unha na escola de Ledesma, Pante Ledesma, que está no ayuntamiento de Cruces, e esa foi a miña desilusión. Ao chegar a Ledesma, ves unha casa sin cristales, as ventanas, sí, pero sin cristales, e sin porta. E dentro un encerrado nunha parede, é un reloj vello que estaba parado, colgado na parede. E non había máis nada naquela escola. Nin ventana, nin portas. Fui ao ayuntamiento e dixen, nosotros estamos pagando unha renta, que arreglo o dono da casa, que por eso pagamos unha renta. Fui ao dono da casa e dixen, non van a pagar, se me pagan 4 patagóns e non me chegan nin para...
vou facer a porta, se non chega, todo ano me chega para a porta. E non quixo facer porta, nin se puseron cristal, nin porta, e estuve traballando así 5 anos, non houve maneira, nin co ayuntamiento, nin co padre. Esa desilusión obligoume a cambiar de vida e estudei peritaje mercantil. Pensei en que era unha carreira que daqueles tempos se dedicaba a logar as empresas, os non existe, desapareceu esa carreira, que se estudaba na Coruña, non, pero podía estudiar por libre, e eu na escuela, pues, os ratos libres dedicábamos a estudiar peritaje. E logo no verán, había unha asignatura que era taquigrafía, entonces fomos noi ás clases de taquigrafía, e máis contabilidade, e o resto fomos estudiando na casa pouco tempo. Había un inglés, tamén iba ás clases de inglés pola noite, ali na Serra de Outes, no verán, e así fomos facendo a carreira de peritaje, que foi a que me salvou a vida, porque despois pidín a escola en Outes, cando aos 5 anos, e ali en Outes había bastantes aserraderos, había máis tallares mecánicos, e había contabilidade de un aserradero, máis de un taller mecánico, e ganaba máis do que ganaba na escola, claro. Daba gusto traballar porque ali tiñamos 26 alumnos en cada aula e ademais tiñan unha cosa boa porque eran alumnos todos do mesmo curso. Había tres clases de homes e 3 clases de nenas. Estaban separados, precisamente a nena estaba arriba e o neno estaba abaixo. E había 2 directores para 6 clases. Unha directora para as nenas e un director para as nenas. Estaba prohibido a escola mixta naqueles tempos. E ali, pois, estando ali, como podías traballar, porque había poucos nenos, traballabas a gusto, non había material, entonces ocorreu me poñer no tocillo rapaces que todos os cartóns da casa, cortábamos os cartóns, unidades, e fixamos uns legajos desos, como cordóns de calabroto, o calabroto comprei no eu, e máis o papel de forrar, e nos teíamos o cartón, forrábamos os cartóns con ese papel rojo, pusemos os calabrotes, e fixemos un legajo para cada alumno, que os colocou detrás dele na parede, uns levillos, na parede detrás do alumno, o alumno estaba sentado, ali salía pupitres, vos, e entón detrás de cada alumno tiña a súa carpetinha, desde que entraba aos 6 anos, porque a escola era de 6 anos a 12 anos, dixen antes, e aos 6 anos entraba sin saber letras ni nada, claro. E tiña unha libretinha, e onde iba aprendendo, todo o que iba facendo, guardábase nese legajo. E eses legajos foron os que me deron un voto de gracia, porque ali tiña cada alumno guardado toda a súa historia desde que entraba na escola hasta que marchaba. Ali estaba todo quanto ele fixera na escola. Nas libretas, terminaba a libreta, empezaba outra, guardaba nese legajo. E cando marchaba, levaba para casa. E recordo que teño escrito alumnos, cando marchaban a navegar, que ali marchaba moita xente a navegar, e sempre me dicían, gracias á libretiña que temos, a libreta que temos dos problemas, das cuentas que fixemos, valermos moito para andar polo mundo adiante, porque levaron todo para casa. E tratando, guardaban os alumnos, outros, e fixemos unha biblioteca, pero pagada polos nenos. Os nenos, cada mes, daban un tanto, dado o que lhe daban seus pais, pues, guardaban, e íbamos comprando libriños, generalmente empezamos comprando libros desos sencillos de todo, de Ramoncito, eses libros pequenos, pero que lles gustaba moito, é que aficionaban a leitura, non? Eses libros levábanos para a casa, eles mesmos se encargaban de ter unha lista, había un neno que os entregaba, que os recollía, daban un plazo 2 ou 3 días, ou 4, para lelo na casa, e devolvían, volvían a meter na biblioteca, un mueble que había para eso, e levaba outro, e recollía uns, e tenían outros, e si. O salario naquela época xa era perito mercantil, xa levaba a contabilidade da fábrica máis do taller mecánico, entón chegaba, claro, porque ganaba máis no outro día, na escuela. A escola esa estaba ben organizada, porque tiña solamente 20 tantos alumnos por aula, 26 me eran, tiñan os pupitres, era unha escola moderna como as escolas, Dios, pode dicirse. O edificio era un edificio precioso, é un edificio moi bonito, bon, e dotaron aquela escola de material novo, material bon. Era unha escola, como as de hoxe, unha escola solamente tiña ese defecto
dos dous directores, o director arriba, o director abaixo. Ademais, ali empezouse a facer unha experiencia que agora hai por todos do comedor escolar. Montaron un comedor escolar pequeniño con 33 rapaces que comían ali, comían todos os días, os máis pobres. Era cando se repartía o leite aquel que viña da América, que viñan en barricas, había que repartirlo todos os días. Ás 11 da mañá daban así aos nenos un vaso de leite, que mandaban os americanos, e despois tiñan o comedor ás horas, comían ás horas. E ali traballábase, digo, moi cómodo, moi cómodo e moi ben. Por iso foi ali onde fixen tuve un tempo de fazer os lagajos eses e organizar a escola desa maneira, porque había poucos alumnos e podías traballar con eles moi cómodamente. E montouse a biblioteca tamén por eso, porque os alumnos tamén, a vida iba un pouco mellor en España, porque eso xa era o ano 50 e tanto, 55, 56, xa habíamos salido bastante da guerra, xa estábamos mellor. Esos alumnos tiñan unha pesetiña para poder comprar os libros, para poder fazer algo. Así, o do inspector, para min, creo que para todos os maestros en aqueles tempos non valía nada. Era unha figura casi decorativa, unha figura que metía moito medo aos maestros. Os maestros que, sobre todo as mulleres, as maestras, esas que habían chegado solamente 3 anos, encerrábanse nunha aldea e non se actualizaban porque esa culpa tiña o goberno, malos inspectores, por eso digo que non servían para nada, porque eu luchei con todos os inspectores moitas veces para que nos conseguiran uns cursillos de perfeccionamento para poderamos vir a Santiago, a Coruña, onde fora, cada un ou nos vimos ayuntamientos, para poder perfeccionarnos un pouco e actualizarnos. E sempre dicían que non había cuartos, que o goberno non lles daba cuartos, e non había veneno. Non facían nada máis. Tínhamos correspondencia con os maestros e na Serra de Outros, como había 5 ou 6, por ali, xuntámonos todos os días no café, tomando cafés, e charlábamos, maestros dos outros, e a veces temos escrito cartas aos compañeros de leso preguntando como facían unha cousa, como facían outra, porque non había, non había cursillos, entón non había cousas que queríamos saber como podíamos mellorar, pero non había maneira. Había que andar preguntando uns aos outros. Era a correspondencia que tiñamos. Estaba suscrito á Escola Española, e máis ao Magisterio Español, e alguna innovación que viña neses periódicos, aplicábamos á escola, procurábamos aplicada á escola. Naqueles tempos na población non valía nada, porque era un maestro pobre, era unha persona moi pobre. Os paisanos tratábanos ben, claro, a min, polo menos, trataban moi ben, eran moi educados os maestros, pero era unha clase inferior ao maestro, porque non era pobre, en realidad era pobre. Hasta que despois me vin para Bertamiñáns. Sabe que San Bertamiñáns foi vin para Ortoño, non vin para Bertamiñáns, porque Bertamiñáns estábase facendo o colegio, sábase construindo, eu non pillei unha escola en Ortoño. E aos 2 anos, terminou o colegio, chamoume un chico que eu non conocía de nada, que era o maestro de Bertamiñáns, que hoxe é o alcalde de Bertamiñáns, e dixo, mira, chamoume o inspector para facerme cargo da dirección deste colegio, e eu, sin unha persona que me leva a contabilidade do colegio, non dixenlle que non. Falaronme de ti, que eras contable, que eras espírito mercantil, e se queres aceitar a secretaría, e eu dixen, se me libran da clase, si, senón non. Eran 1.300 alumnos que había en Bertamiñáns, comían 700 en 2 turnos, e había que comprar a mercancía. Iba para Bertamiñáns, porque se conta que os fillos internos aquí terminaron o bachillerato, entonces, claro, ao tratar de ir á universidade, non se podían deixarlos, pensei eu, deixar os fillos solos por Santiago adiante, pareceu máis prudente vir, compramos un piso aquí, e viñámonos para aquí, os fillos todos, comigo, aforrei porque os fillos generalmente, casi sempre estudaron por beca, daquela había uns exámenes para facer becas, para os rapaces cando empezaban, eu preparaba-os, viñan os exámenes de beca, aprobaron todos a beca, e estaban, tiñan beca. Non, a beca non chegaba máis que por un trimestre, nos colegios internos, pero era un trimestre que aforrábamos. A escola de Bertamiñáns era un colegio, que existe hoxe, non existe a casa, o edificio, porque se tirou con ela e fixeron calles, pero o colegio trasladouse un pouco máis arriba, pero é o mesmo colegio.
o colegio de Emiliano de Guerra Campos, se chama así, o obispo, había un obispo de Bertamináns que morreu hai poucos anos, e puseron o nombre de obispo Guerra Campos. Estaban divididos, tiña 27 aulas, 27 mestres. Nunca tuvemos, sempre luchamos por ter un mestre de repuesto para cualquier momento que un podera, pero daqueles tempos non concedían eso, os concedían un montón deles, porque pero tiñamos dividido por cursos. Había un par de aulas para cada curso, ou 3 se facía falta, pero realmente con 2 aulas, cada curso ocupaba 2 aulas. E os mestres estaban por especialidades, daquelas había inglés, había clases de inglés, había clases de francés, matemáticas, era por especialidades. Tiñamos unha hora para cada clase, os rapaces, víase nun instituto, porque os rapaces estaban unha hora nesta clase, acababa a hora, tiña que marcharse para outra clase. As clases organizábase entre o director e Maseu. Viñan 27 mestres, 27 aulas, no verán facíamos a distribución, o cuadro de distribución para todo o ano, das materias, porque era moi complicado, porque o maestro non podía estar á mesma hora en dúas aulas. Entón había que colocar os 27 maestros tal hora de tal día, en tal aula, tal día en tal aula, para que se non formabas un caos. Durante o verán facíamos, o director Amaseu, facíamos o cuadro de distribución de materias e o horario, que era o horario de clase, para cada profesor, para saber a que hora estaba, en que aula tiña que estar, e que materia tiña que dar. A hora de salir, eu baixaba da miña aula, iba para a oficina, e co director, 10 minutos ou un cuarto de hora, tiñamos que facer o día, porque generalmente todos os días viña xente a matricularse, ou pais que viñan a preguntar por rapaces, ou que viñan a tener a cuota, porque sabes que dicen que empezar aquilo con a cuota porque non había material, non había cuartos. O goberno delegado non nos quiso dar nada, dixo que buscáramos un presupuesto no banco a noso nombre, era como buscar un préstamo a noso nombre no banco. Entonces, xuntámonos cos pais, e os pais acordaron que iban unha cuota cada día, por cada rapaz, que me parece que eran 6 pesetas naqueles tempos, unha cuota cada día, para poder ir comer no comedor, para que os filhos comeran. E logo, depois, había unha encargada de comedor, eu levaba as cuentas de todo o material que salía e entraba no comedor, dos filhos, todos. Foi unha experiencia moi boa, ademais aí cumprimos os deseios que eu tuve sempre con os inspectores, que era o que dicía antes, de que sempre lle pedíamos aos inspectores que podéramos facer os cursillos, e estando aí en Minas, organizar os cursillos polo Estado, e viñamos aquí a Santiago, recorremos os colegios todos de Santiago, vendo como traballaban os privados e os nacionales, vendo como traballaban La Salle, como traballaba Pleteiro, como traballaban as huérfanas, e íbamos recollendo datos, cada mestre recollía os que lle parecía ben, para despois aplicar ali no centro. O sea que allí traballei moi a gusto, e ademais, collille aprecio, collille gusto a carreira de magisterio. Os alumnos eu sempre me levei moi ben, sempre porque tiña vocación de maestro. O sea, a mí gustaban moito os alumnos, traballar con eles. Sigo me carteando con algúns deles. Aquí na calle de Santiago encontro montóns. É raro o día que non me encontro con un alumno de aquí de Bartamináns, porque como eran tantos, foron tantos anos que estuve aí, traballan por aquí moitos deles. E sempre me saludan. Se me saludan, pois, senado que estarán contentos de mí, se non me saludarían. Pero a mí gusta moito que me saluden e charlo con eles todos os días. Tengo moi boa relación. Sempre, con todos os alumnos eu tengo moi boa relación. Nunca me ocorreu ninguna cousa con ningún. A veces, claro, a veces había que reñirle, pero nada máis. Como se fora un padre. Non tuve nunca problema ningún. O tempo libre a lavar a contabilidade das empresas. E aquí en Bertamináns, desde que vim para Bertamináns, a lavar o colegio. A lavar a contabilidade do colegio, que boa falta facía, porque se aquí que eran 1.300 rapaces comendo, había que controlar os gastos que se facían todos os días, a comida que se gastaba todos os días, o
que quedaba no almacén, para despois ir a buscar a conserva, ir a Castilla, que de Castilla viña tamén en camións, garbanzos, todas as alubias, garbanzos e lentejas viñan todas en camións de Zamora. Eu non tuve vacacións máis que hasta Bertaminas, porque cando estaba lá, ao salir da escola, tinha que pasar para a fábrica, e no verán, a fábrica non tiña vacacións, por tanto, había que traballar. No verán eu nunca tuve vacacións hasta Bertaminas. Ao chegar a Bertaminas, sí, porque, como a todos tamén, ao colegio, en julio, e marchábamos, vacacións para outros, a esa casa que temos aí, foi onde eu que os filhos, e máis onde vivían toda a vida. Estou contento, claro que estou contento agora porque por haberme podido defender como me defendín, pero non pola carreira en sí, porque a carreira en sí, ou se eu teño unha filla mestra, eu se é distinto, os maestros viven dentro do que cabe, como todas as carreiras. Non hai moitas carreiras que teñan soldos maiores ao magisterio. E ademais ten moitas vacacións, é moi dura a carreira do magisterio, se queren traballar, é moi duro traballando con nenos porque é un manicomio. Se sabe levar ben os nenos, aquilo é unha casa de locos. Agora a pasear, generalmente. A pasear e a ler. Aquí, polas mañás, salgo polas mañás por aí arriba, ou por o Santiago todo, ou hasta Catedral, ou oigo misa, viñome por lá por la Salle, veño por aí baixo, e depois chego aquí a casa, comemos, a tarde vou xogar un café, os amigos, arriba, e ás 6 ou 6:30 veñome e salimos a mulher a máis a dar un paseo por aí, por Santiago de Compostela. Agora é unha vida maravillosa, a vida de agora, gracias á jubilación, gracias a que Dios me dou moitos anos de vida, que senón estaba perdido.